Esta noite fixos efectivo o traslado da central de emerxencias 112 ao Concello da Estrada. Seguimos mantendo que é unha actitude temeraria por parte da Xunta de Galiza que continuou con este traslado sin ter en conta que a plataforma informática, a nosa ferramenta de traballo, segue sen funcionar. Os traballadores e traballadoras nos crea unha inseguridade e, ademais, ralentiza todo o que é a xestión das emerxencias. Iso, evidentemente, ten consecuencias. Por outro lado, hai enriba da mesa unha folga convocada xa dende o día 15 que continúa a día de hoxe indefinidamente ata que a Administración se sente a negociar co Comité de Folga e cos traballadores e traballadoras. A partir de mañá, esta folga será do 60%. A Xunta de Galiza segue pensando que cunha folga enriba da mesa do 60% as emerxencias van a ser xestionadas da mesma maneira. É a responsabilidade deles, é a responsabilidade da Administración que isto remate, que isto finalice da mellor maneira posible e canto antes. Estamos en folga, primeiro, porque desde a Xunta de Galiza e desde a empresa, a formación que se nos dou foi deficiente e insuficiente, porque o traslado ou vamos a ter que pagar do noso bolsillo os traballadores e traballadoras e a Administración, a Xunta de Galiza, se desentendeu por completo deste problema. E, por outro lado, porque este traslado vai a supoñer un problema na conciliación da vida familiar e laboral dos traballadores e traballadoras do 112.